Xarjón, xa había tempo que non vía un. Hombre, Lizardo, amigo! Que tal, como andamos? Como va eso? Bueno, Vai indo, non? Bueno. Que é importante ir tirando Teño estas días, edades. teño días. Séntese aí, póñase cómodo, hombre. Bueno. Pero moi ben. ai, Mira unha cousa, home. que pasou? Core. Que hora é? Sí. Vou dicir exactamente como diría Galloso. Cando son as 11 menos 22 minutos na Catedral Mundial do Folclore dos Povos. Xa, son 11 menos 22. Pois é tarde, é tarde. Son 11 menos 22, é tarde. É tarde. Vos preguntara antes, carallo. Bravo, Lizardo, carajo. Home, é tarde. A máis, digo eu unha cousa. A ver se vai marcando un reloxo. Pois a ver se me regala usted un. El baile del reloj. Que fai, home, que fai? Que fai? Xa está. Si tú quieres probar el baile del reloj, ahorita te lo enseño. Ven y gózalo. Las 3, las 9, las 6, las 12. Moi ben. Las 3, Sí, las hombre, 9, bueno. las 6, las 12, las 3, las 9, las 6, las 12, las 3, las 9, las 6, las 12, las 3, las 9, las 6, las 12, las 3. Amicho, para. Quéreme desconxuntar. Yo sei, como gusta a min bailar esta canción, acelerou, né? Digo eu, se ve que tal, bailamos en vez de vir a consulta, Pero non? a que bailo ben. Fixo que hai unha Cuidado, ortografía desas, verdad? Lizardo, foi unha pena de usted un bailarín, perdeuse un gran bailarín aquí. Mire, vamos a ver, pregúntolle ahora que, porque é moi tarde, me venme estas horas á consulta. Eu teño máis cousas que facer que estar pendiente de usted. Yo sei, home. Non son horas de vir, Yo sei, ten home. pagar todo o día. Teme que perdonar, home, pero que tuvo un montón de problemas hoxe, home. Ainda veño fora do xulgado, home. Oh, Xulgado. o xulgado. Sí. Ah, o xulgado é a taberna que abriron arriba no cruz, onde se vai pa o cementerio. Non é a taberna que abriron ali, agora. Bo, non é taberna ningunha. Veño do xulgado de verdad. Coño, pero se me está preocupando, pero... Sí, sí. Pero lo que lle pasou, pasou unha desgracia. Está o público preocupado. Están preocupadísimos, están que escaparan. Que me pasou? Pasoume que me metí no negocio este dos pisos turísticos. A la carallo. É o que lle foi a falta, me meterse agora nos pisos turísticos. Esto xa... Non se peche un día que lle fendo a cabeza. Cuidado. Que tampouco pode poñerse así, Dios mío. A ver, eu pregunteille por... Home, chócame un pouco que se metera usted nos pisos turísticos, porque... Onde ten usted un piso turístico? Eso se pode saber, piso turístico. Teño un piso turístico. Home, digo, eu que eu sepa... O río carallo. A la carallo. Claro. Home, por favor. Ela. Hórreo. O río. Pero usted está me tocando... Home, non me diga que mete aos turistas a dormir dentro do hórreo, Lizardo. Están encantados de la vida. Home, estarán, home. Estos salí con millo e todo. Home, aí, home. Deítense derriba das espías porque din cos graus que lle fan así un masaxe. Ah, amigo, moi ben. Están encantados de la vida. Sí. Espétolle 200 euros por noite. Coño! Contentos como... Ah, e teñolle isto de ambientador. Ai, chove. Mire como cheiran. Sí, señor. Son da casa, Son da casa. En baseiros ao vacío, ali onde aferrada. Son da casa. Sí, señor, pues esto é, digamos que esto, claro, é ambientador, olor a pueblo, sí, señor. Non terá unha navalla. Sí, señor, non, pero deixe que xa os levo e xa os probo na casa. Unha mágoa que os probábamos aquí. No, pero digo, se están encantados, usted está encantado, unha maravilla todo, entonces, es todo negocio, isto vai bien, ten popa, non? Pero é que algúns xa non están tan encantados, home. Pero por que pasou algo? A ver, os turistas son todos moi ecoloxistas e moito bla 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 bla. Pero depois ven un bicho e enseguida che poñen unha demanda. A xente non... Xa sei por onde ven usted. Xa sei o que lle pasou. Sí. A que o denunciaron polo galo. Claro, o capón a mañá canta cedo e había os molestar. Xa dicía Pilín Pampín. Non foi polo galo, non. O galo non. Ah, xa sei. Claro, as vacas cagan na calle, enchenlle todo de bosta, seguramente lle molesta, pero a xente non está acostumbrada, é normal, home, hai que ter un pouco de... Sí, pero non foi pola vaca tampouco. Polos tractores, polo camión do leite, que sei? Non, home, non foi polos tractores tampouco. Non sei. A demanda puñaronme por acoso sexual. Me cago na leche, Lizardo, por Dios, pero que fixe usted, alma cándida, pero usted vai a cabeza, pero que se lle ocurra, pero usted, ai, Dios mío, que que lle fixe... meto outro bastonazo agora? Pero, como... Non, eu non fixen nada, home. Como que non fixo? Foi o Tobi, home. Foi o Tobi. O todavía o can. O meu can
Hostia, para que me estou perdendo. A ver. Pero que pasou? Que pasou? Non se perde que está no lugar. Mire, os casos, usted ben sabe, sabemos todos. Os casos son moito de meter o fociño. De andar cheirando... Cheiran de todos Os lados. casos andan e meten o fociño e cheiran... Cheiran todo, claro. Cheiran nos collós. Oh, Non yo quería decir, pero é parvo, coño. Entende? Yo... O Borja Mari non lle debeu gustar moito que o caña anduvera cheirando así nos tal. nos baixos. Estes de Madrid son a virgen, espataloume unha demanda e a virgen. Bueno. Que se ríe, é de Madrid usted ou qué? Dios. Non é para rirse, home, non é para rirse. A Vamos, cousa non é está para feita, rirse. A cousa non é para rirse, Lizardo. Pois sigame así. Pois meteuse usted nun problema, perdone que lle diga, pero ten usted un problema moi serio, moi serio. Non lío do carallo que o tipo non se quere arreglar, Cuidado, Dáballe cuidado. unha bolsa de chourizo aquí. Sí, pero pues chourizo non é nada. Pois, non sei, eu se lle podo axudar en algo, usted dirá, eu aquí estamos porque faga falta, Lizardo. Usted, o que A lle ver. compra, eu sabe que estou aquí. Axudar. Se me dera un tranquilín, valía máis. Tranquilín. Ai, bueno, claro, colleu nervios, ahora colleu a prevención coa denuncia. Claro, está usted nervioso, sí, home, non se preocupe. Voulle mandar un tranquilín 200, vale? Este é de 200, cuidado, Valle mandar un cada 8 horas, oiu? Cada 8 horas. Tome, aí ten, leva a receta. A mañá e a noite. Vaya con eso, que con eso a ver se lle vai. Últimamente xa ben. ten millor letra. Si vou collendo algo de millor letras. Ai. Oi, Lizardo, Que, amigo? esta consulta non lle vou cobrar, me solidarízome con usted, o tema da denuncia, a ver, son cousas que pasan. Un aplauso, carallo, me cago. Pa que vexa que eu tamén teño corazón. Por favor. Si necesita algo máis, o que lle faga falta, chámeme, de verdad. Vou dicir unha cousa. Se lle chega cas pastillas, e senón, pois, Inda queda boa xente neste Claro mundo. que sí, home. Que cabrosa hai da bondo. Que lle iba a dicir eu? xa me vai avisando de como vai o tema da denuncia e todo eso, vale? Estou aquí porque faga falta. Se quero unha noite vir dormir ao horreo, fago prezo. No, non se preocupe, gracias. Vai arreglando cos de Madrid, pero... Pois ala, marcho logo. Téñame informado deso, home, que... Vale, xa lle- Tamén menuda xa lle cabronada, conto eu. o do- Oye, cuidado, Menuda cabronada co denunciar. Detallazo tuvo hoxe comigo. Ai. O tipo que máis amarrado con pasamanos. Bueno, Sí, home. é un gran doctor, Sí, pois aquí levo, señor, sí, señor. A ver, o tranquilín non é para mí. Como que non é para ti? Tranquilín é para Tobi. Carallo do Tobi agora está namorado, perdido do Borja Mari. Tu queres creer que vou estar a noite ouveando ali no horreo, parece un alma en pena. A ver se lle dou unhas pastillas destas e dorme e deixa de tocar o carallo que non deixa dormir a ninguén. Veña, xa nos vemos. Non hai quen o ature,